Chantada amenceu o sábado cunha mañá soleada que fixo relucir a pintura dos máis de 40 coches clásicos que se concentraron na Praza do Cantón para iniciar o percorrido do Rally Cidade de Lugo, que por primeira vez arrancou nesta localidade. O evento concentrou algo antes das 10 da mañá numerosos afeccionados e tamén a moitos curiosos que contemplaron con detalle estas xoias da historia do automobilismo. Algúns chamaron máis atención e outros menos, pero todos eles, cun mínimo de máis de 25 anos de antigüidade, deron altura para este raño que chegou este ano á 11ª edición. Organizada pola Asociación Lucense de Automóviles Antigos e Clásicos, coa colaboración entre outras entidades do Concello de Chantada, esta prova de regularidade partiu arredor das 10 da mañá caro en Coro de Belesar e por a zona da Ribeira transcorreu parte do percorrido que finalizou na cidade da Muralla. Despois da zona de Belesar, o Rally de Clásicos continuou caro Sabiñao para transcorrer despois polos concellos de Bóveda e o Incio ata a meta. Gañaría o que mantivo unha velocidade máis regular nun total de 152 km, pero a vitoria estivo reñida nesta edición. Durante toda a prova, os dous primeiros clasificados tiveron a loita que se dilucidou no último tramo a favor de Alfonso Fernández e Javier Castro, que aos mandos dun chamativo Lancia Fulvia Zagato se fixeron coa vitoria final. O segundo posto foi para Manuel Alfaro e Jorge González, cun Mini Cooper, confirmando o estado de forma no que fixeron gala nos últimos tempos, sempre nos primeiros clasificados. Para pechar o podio, o terceiro lugar foi para José Luis Ramallal e Luis García cun BMW 2002.